Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina sinxela e eficaz para manternos en forma na casa. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Imos a comezar a clase de hoxe. Xa vedes que estón aquí acompañado destes 4 campións. Como estades? Ben. Meu nome é Anxo, son unha persona natural, amiga dos meus amigos, en xeral, boa persona. Chámame Noemi, son traballadora social, aínda que actualmente exerzo como celadora no hospital. Son extrovertida, atrevida para facer cousas novas e moi faladora. Eu son Silvia, teño unha escola profesional de danza en Santiago que se chama Siliria. Tiña moitas ganas de facer un reto, de poñerme en forma outra vez. Eu son Estrella e penso que son unha muller actual, teño os meus anos, pero non son consciente dos anos que teño. Entonces métome en todos os fregados. Ora din con xente nova neste programa e estou encantada da vida. Que queres que che diga? Tedes ganas de comezar? Sí. Con enerxía? A tope. E vos na casa? Pois imos alá. Veña, imos a comezar co quecemento, vale? Imos a facer un pouquiño de mobilidade articular. Imos a empezar dende arriba hacia baixo. Imos polo pescozo. E o que imos a facer é... vamos a dibuixar círculos pequeniños. Primeiro nun sentido. Eso é. Cambiamos de sentido. Eso é, moi suaves, sin que sexan moi amplios, vale? Eso é moi ben. E imos agora aos sombreiros, hacia adiante, pero esta vez sí, xa imos aí gañando cada vez un pouquiño máis de amplitude, cada vez os círculos máis amplios, eso é. Cambiamos hacia atrás, cambiamos o sentido, moi ben. Imos ir agora á zona das cadeiras, vale? E imos a dibuixar círculos aí, como se fose aí un movimento ese de baile. Movendo cadeiras, eso é. E imos a cambiar ahora o sentido. Eso, cada vez un pouquiño máis amplios. Temos aquí a profesoras de baile tamén, que xa saben facer moi ben estes exercicios. E agora imos a xuntar os xeonllos, imos a colocar as mans neles e seguimos dibuixando círculos, vale? Os nocellos tamén xuntos, os pés xuntos. Moi ben. Recordade primeiro nun sentido. E cambiamos de sentido. Xa estamos acabando a mobilidade. Eso é. E agora imos a ir cos pulsos e cos nocellos aí hacia fora. Veña, que xa queda pouquiño. Hacia dentro. Cambiamos. Hacia dentro. E xa vamos ir empezando a coller calor ao corpo. E aí, ben, imos a comezar co quecemento, vale? Imos a facer 3 exercicios para que vaya entrando en calor o corpo. E o que imos empezar é facendo un abre-cerra, vale? Abrimos e cerramos, subimos, eso é. Xuntamos as mans arriba, abrimos as pernas. Si nos costa moito, o que podemos facer é a un lado e a outro, vale? 30 segundiños, seguimos aí, eso é. Imos a facer que entre en calor o corpo. Últimos segundos. Moi ben. E rematamos. Ahora o que imos a facer é o seguinte exercicio e imos a tocar os talóns e imos ir hacia arriba. Pés separados a anchura das cadeiras. Toco talóns, estiro brazos. Tocamos talóns, estiro brazos. Póñome así para que vexades que ten que ir o cu hacia atrás, vale? Eso é moi ben feito. Xa vemos como vamos entrando en calor. Que tal, Estrella? Como vamos? Moi ben. Eso é. Así me gusta. Imos a facer 3 máis. 2 máis. Eso é. E unha última. Vale, xa vemos, mire, xa empezamos a sudar, xa estamos aí quentiños. Vou protestar un montón, eu creo, porque, bueno, pues me cuesta. Estamos traballando nesto. Rematamos aquí o quecemento e agora imos a ir á parte principal. Hoxe vamos a traballar o que ven sendo o tren inferior, sobre todo, vale? Imos traballar un pouquiño de cuádriceps, isquios e glúteos. E imos a engadir un pouquiño de parte superior, traballando o peito e os brazos. Pero, sobre todo, tren inferior. Estamos preparados? Sí. Vamos. Vale, comezamos a clase, agora o que imos a facer é un agachamento. Entón, colocámonos nesta posición, pés separados, anchura das cadeiras, moi importante. Cando vayamos a facer o movimento,
Si miramos ao frente e se temos algunha dúbida, imos a mirar as puntas dos pés para telas de referencia. Imos a comezar co agachamento que ven sendo unha sentadilla de toda a vida. Entonces, imos a coller aire, o baixar e levamos o cu hacia atrás. E expulsamos ao subir. Collo aire como se nos estuviéramos sentando nunha cadeira. E imos a facer 10. Baixamos. Eso é, levamos o cu hacia atrás e miramos que os nosos xeonllos non sobrepasen a punta dos pés. Se sobrepasa a punta dos pés é que algo estamos facendo mal. Expulsamos o aire arriba. Se nos costa moito así, podemos fijarnos en Estrella, por exemplo, que o que está facendo é sentarse nunha cadeira e volver hacia arriba. Quédanos 3, ánimo. Como ides na casa, 2 máis, ánimo, veña, seguimos. Moi ben, equipo, unha última. Perfecto. Vin que estaba ca banqueta e dixen, pois non estaría mal ter unha banqueta ahora para afloxar un pouco as pulsacións. Que fora Estrella porque nese intre, nese momento, suando ca cara e con todo e a vez, e dis... É difícil, axudoume a facer algúns dos exercicios co banquiño, máis que nada para evitar que me puidera mancar, e tamén iso facilita a xente que está na casa, adapta mellor exercicio á súa capacidade, ao seu estado de axilidade, todo iso. Como imos? Ben, somos motivados, moi ben, moi ben. Estamos listos? Estamos. Veña, colocámonos, mesma posición, pés separados, anchura das cadeiras, e collemos ahora aire ao baixar pola nariz, levando o cu hacia atrás, e expulsamos arriba. Acompañamos, eso, e expulsamos o aire forte. E ao expulsar o aire forte, metemos o ombligo hacia dentro. Vemos aquí tamén como está facendo Noemi, que está tamén con peso. Que tal vas? Ben. Moi ben, fijamos. E vemos aquí a Anxo, que está moi en forma polo que vexo, e acompaña dun salto, vale? Collemos aire ao baixar, soltamos ao subir, quédanos 3. Moi ben, Estrella, moi ben, chicos. 2 máis, levamos os xeonllos ben hacia atrás, o sea, o cu hacia atrás, e eso é a última. Perfecto, señores. Me pareceu fácil, as sentadillas normales, entonces por darlle un plus, pues metinlle aí ese saltiño. Que tal ides na casa? Ides ben? Nos aquí, xa vedes, xa estamos, xa se nota aquí o ambiente un poquinho cargado. E agora imos a seguir un poquinho. Vamos a facer o mesmo exercicio, este agachamento, pero esta vez o que imos a facer é en estático. O sea, que vayan a tirar un pouquiño máis. Van a ser 30 segundiños, vale? Vos contades na casa. Ben, colocámonos ben esa posición que decíamos antes, pés separados, anchura das cadeiras, e agora imos a baixar, estendendo os brazos, e agora aquí, unha vez que estamos aquí, miramos ben a posición, miramos a mirada ao frente e aguantamos 30 segundiños, vale? Respirando, moi importante, collendo pola nariz e soltando pola boca. Moi ben, miramos sobre todo que a punta dos pés, se miramos para baixo, temos que vernos a punta dos pés, o cu hacia atrás, estámonos sentando nunha cadeira imaginaria, vale? Aí. Xa podía ser real, eh? Xa vemos que se están cansando aquí, non sei que están na casa. Mira, que tedes ganas de falar, 2, 1 e arriba. Moi ben, eso xa vemos. Mira, eu tamén xa estou sudando, xa está caldeándose aquí o ambiente, así me gusta. Vimos a meternos en forma, vimos a facer ejercicio, non vimos a tomar o mate, Sei que o deporte é bo para a saúde, pero que é ir ao gimnasio e ter unha rutina fixa, eso non é para mí. Eu xa estou aí, xa pasei o límite dos 40, xa ven aí a menopausia que parece que che quere ameazar, e, bueno, vexo as miñas amigas que están aí, que empezan, e que mellor maneira que atallalo, poñendo outra vez o corpo en marcha. Eso de estar na casa, levar unha vida máis ou menos sedentaria, eu entereme do programa e dixe, mira, vou porque vai ser todo para ben. Coñece xente, poste en forma, eu, daqui para diante, pulso activo toda a vida, Imos a seguir alá. Ahora, seguimos traballando o tren inferior. E agora o que vamos a facer é unha zancada. Colocamos nesta posición e agora vamos a empezar, vamos a facer 10 con cada perna. Imos a levar o pé dereito hacia adelante, como se estivéssemos dando un paso grande, e o esquerdo un pelín máis hacia atrás. Eso es. Ahora o que imos a facer, importante, levamos o xeonllo da perna de atrás, levámoslo hacia o chan, vale? Entonces, ahora, collo aire ao baixar e solto subir.
collo a baixar e solto a subir. Eso é, podemos axudarnos cos brazos. Moi ben, seguimos, sobre todo eso. Témonos que ver a punta dos pés ao baixar. Eso é. Que ben, que ben. Si nos costa moito tamén podemos apoiar o xeonllo no chan, vale? Apoio. E arriba, quedan os 3. 2 máis. Eu que estaba apoyando pensando que era máis difícil. E última. Perfecto. Ahora imos a cambiar de perna, vale? Ahora facemos o mesmo exercicio, comezamos nesta posición, estendemos perna hacia adelante, un pasiño un poquinho máis para atrás e volvemos a facer o mismo. Collemos aire ao baixar, expulsamos ao subir. Collo aire ao baixar, pola nariz, expulsamos arriba. Veña que vamos a meter moi en forma. Vamos a chegar ao verán, vamos, increíble. Operación Bikini. Operación bikini total. Hai que estar en forma todo o ano, non vale solo para o verán. Outra banqueta non hai por aí, Vale, non? seguimos. Vedes tamén a adaptación que está facendo Estrella. A corte Estrella levar o xeonllo hacia o chan, de baixar, eso é. E quédanos unha última. Moi ben. Perfecto, xa vemos aquí que están un nivel bastante máis avanzado, que están facendo con mancuernas. Se non tedes mancuernas na casa, podedes utilizar botellas de agua, vale? O que teñades por na casa que para facer peso. E vedes que Estrella estaba utilizando unha cadeira. Se tedes un pau da escoba, valenos, con tal de que sexa un apoio, perfecto. Estaba na morte, pero aguantei como unha campeona. Moita concentración en non volcar, en que todos os gases queden onde teñen que quedar sin que se escoiten. Ben, ahora ímolo a complicar un poquinho máis. Entón, o que vimos a facer é parecido ao agachamento que fixemos antes. Ahora vamos a facer ese mesmo exercicio, pero imos a aguantar en estático, mantendo esta posición, e aguantamos aquí, vale? Imos a aguantar 15 segundiños con cada perna. Estamos? Han de estar contentos na casa. Eu xa estou sudando tamén. Veña, comezamos. Baixamos e mantemos 15 segundos aquí. Aí respirando, podemos levar os brazos hacia adelante, abrimos, como querades, vale? Como ustedes máis aquel. Estamos traballando tamén o equilibrio. Facemos a conta na casa. Vamos, baixa máis. Moi ben. Vamos. E cambiamos. Perfecto. Ruleta, non va máis. Cambiamos de perna. Levamos. E ahora baixamos. E abaixo, comezamos. Podemos contar en alto se queredes. Xa vedes, estamos facendo sudar, están sufrindo de lindo. Quen fora Estrela. Eso é, moi Eu ben. teño axuda. Quen fora Estrella, ese xonllo, recorda, hacia o chan. Salmao. Xa vai, adaptación. Xa vai. Veña, xa ves que xa me están protestando, xa... É o normal, nunha clase é o normal. Os exercicios que puxo o profe creo que se fan bastante guai. Con esforzo. Levei unha alegría con Edi porque cando falas como xenial, é unha persoa super normal. Está de bober, como dirían as abuelas. É bo mozo. O Edi podía ser fillo meu. Home, a ver, sempre é mellor ter un incentivo máis para facer a clase que se non o tes, pero teño que os teño na casa tamén. Un pouco máis cerca, pero... Chaval é guapete, pero tampouco hai pa tanto. Ten uns ollos bonitos, pero tamén os teño eu. Ahora, o que imos a facer, chicos, é separados os pés a anchura das cadeiras, imos a coller aire arriba, estiramos os brazos polo nariz e soltámolo pola boca a medida que imos doblando desde a cintura, máis no chan e colocámonos cas mans debaixo dos ombreiros, os xeonllos separados a anchura das cadeiras, os pés apoiados no chan. E agora o que imos a facer, imos a traballar ca perna dereita, imos a traballar ese glúteo, e o que vamos a facer é, imos a coller aire, imos a soltar estendo. Perna dereita, collo aire e solto. A mirada hacia o chan. Eso é, imos a facer 10 veces con cada perna. Van 4. 5. Eso é, moi ben equipo. 7. Quedan os 3.
soltamos o aire, apretamos abdomen, 9, e unha última, 10. Perfecto. Ahora vamos a cambiar e vamos a traballar coa outra perna, outro glúteo. Mantemos a posición, os xeonllos separados á anchura das cadeiras, as mans á altura dos ombreiros e cambiamos, collemos aire e soltamos. Eso é. Moi importante, chicos. Tedes que ter a espalda reta, vale? Vemos aquí a Silvia como está traballando cunhas gomas que é máis intenso o exercicio. Eso é moi ben. Se temos problemas nos pulsos, podemos apoiar os antebrazos. Cantas van, chicos? 9. Fanme trampas aquí. E unha última. Moi ben. E agora o que imos a facer é imos a levar o cu hacia atrás, imos a relaxar esa zona lumbar, os glúteos, e aquí imos a estar 10 segundiños relaxando. Eso é, collemos aire, moi ben. E imos xa a pasar ao último exercicio, vale? Entón, mantendo a mesma posición, agora vamos a traballar un pouquiño a coordinación, porque agora imos a traballar co brazo dereito, perna esquerda, e imos a cambiar, imos ir alternando, vale? Entón, colocámonos na mesma posición e imos brazo dereito, perna esquerda. E intercambio, ahora, aquí ven a dificultade, cambiando, eso é, e imos a facer 10 con cada brazo, eso é, imos a facer primeiro unha serie de 5 repeticións con cada brazo, imos a descansar 10 segundiños e pasamos á seguinte serie. Ánimo, que quedan 4, 3, 2 e unha última. Perfecto. Relaxo atrás. Eso é. Solo nos queda, que non me escoiten eles, que senón xa ríndese. Que non solo nos queda unha serie, vale? Imos xa para adiante, mans anchura dos ombreiros, aí debaixo, xeonllos separados anchura das cadeiras, arriba subimos soltando aire, perfecto. E a perna, importante, que a perna non sobrepase a liña do glúteo, vale? Suficiente, que chegue hasta aí. Ánimo, chicos, que estamos acabando. Como está Silvia? Eu co pulso activo. Xa vexo aí que as gomas que está traballando un poquinho máis esa zona dos glúteos. Quédanos unha última con cada brazo. Fenomenal, moi ben. Relaxamos atrás. Eso é, descansamos zona lumbar, a zona do glúteo. Imos salir daqui, que estrella, co cu da Kardashian, eh? Comigo, eu non o cambio. Cada un ten que estar contento co que ten, porque pa que quero eu dela operada por aquí, operada por acolá. E digo eu, os que se operan despois e non quedan a gusto que fan. E ahora sí, imos a pasar xa aos estiramentos, vale? Isto é moi importante. Cada vez que fagamos exercicio, estiramos na casa. Ben, ahora imos a cambiar a posición e ímonos a colocar boca arriba. Estendemos os brazos hacia atrás, detrás da cabeza, as pernas, e ahora ímonos a imaginar que nos están tirando dos pulsos hacia atrás e dos nocellos hacia baixo, vale? Que as puntas dos pés que miren hacia baixo. E aguantamos aí uns 10-15 segundiños, imaginamos que vamos a crecer uns centímetros. Moi ben, relaxamos. E agora, imos a estirar esa zona do glúteo que é a que traballamos máis. E para iso que imos a facer é recollo o xeonllo dereito, atentos, ca man esquerda, collo ese xeonllo e empurro hacia baixo, hacia o lado esquerdo. E este braciño que me queda aquí, estendo a altura do ombreiro dereito e a mirada, o queixo, miro para a man dereita. E cambiamos agora. Pasamos a facer o mismo, pero do outro lado. E agora, o que imos a facer é, vamos a recoller os dous xeonllos, imos a levar hacia nós, hacia o peito, e aí vamos a dibuixar círculos pequeniños, vale? Para relaxar esa zona da espalda, eso é, suave, suave, estamos acabando, xa fixemos a sesión de hoxe, xa está finiquitando.
Traballo feito prácticamente. Vale, moi ben, e ata aquí a sesión de hoxe. Lembra manter o corpo sempre en movimento, aínda que sexa un pouquiño. Moitas gracias por acompañarnos. Eu son Edi, espero vos na próxima sesión e recorda, mantén o pulso activo. Ben, rapaces, moi ben, sí señor, bo traballo. Sí señor, así me gusta.